Bueno, es que vamos, el partido de fútbol, fue lo mejor. Hola chicos, vinde aquí, mirad esto. Y mi reina. ¿Qué pasa? É que estou perdido. Perdín a miña etiqueta e non sei onde está a miña casa. Non te preocupes, vamos a axudar. Ven con nós. Chicas, tenemos un problema. Tenemos que axudar. ¿Qué é o que pasa? Que este libro perdeu a etiqueta. Tenemos que axudar. Pero iso non é un problema. Non pasa nada, non sabemos onde se colocan os libros. Imos a facerlle unha etiqueta nova. Moitas grazas, estou desexando ir á miña casa. A ver, ti de que tratas? Mira a miña portada, eu falo dos gatos. Según a CDU, non é cero, porque cero son as enciclopedias. Tampouco é do un, que sería filosofía. Os tampouco, porque son libros de religión. Pois o 3 é de ciencias sociais, tampouco pode ser de aí. O 4 está baleiro, polo tanto, aí nin de broma. No 5 pode ser, porque ti trata sobre os gatos e ali hai os libros de ciencias naturais. O 6 tampouco pode ser, porque son ciencias aplicadas. O 7 trata de música, arte e tempo libre, polo tanto, non pode ser. O 8 é literatura. E o 9 de xeografía e historia. Entón non pode ser. Pois entón te poñeremos un 5. Pois agora temos que saber cal é o autor. Autor no, autora, que é a de Laleiro. Pois entón temos que poñer as 3 primeiras letras do apelido en mayúscula. Entón, L, E, I. Ya me poño. L, E, I. Entón, que nos falta? As 3 primeiras letras do título. En mayúsculas tamén. Non, en minúsculas. Se o título é gato, tenemos que poner G-A-T. Vale, xa me volvo a poñer. G